En anteriores programas coñecimos a importancia dunha boa xestión do monte e das súas plantacións e os beneficios que pode aportar aos propietarios, pero que acontece unha vez que as árbores están preparadas para ser rendibles? Neste Ponteverde veremos de primeira man cal é cada un dos pasos do proceso da cadena de suministro da madeira, desde que chega o momento da corta ata a súa entrada en fábrica. O noso proceso da cadena de suministro comeza coa compra da madeira en pé. Contactamos cos propietarios forestales, ou ben nos poñemos nosotros en contacto con eles, ou ben eles, a través dos nosos xestores das zonas ou a través do noso número do noso call center, que é o 900 100 125, contando con nosotros, establecemos unha reunión, marcamos unha cita e a partir de aí comenzamos o proceso de negociación e da compra. Unha vez establecido o primeiro contacto entre o propietario e a industria e chegada a unha negociación, toca pasar ao seguinte paso, recompilar toda a documentación necesaria. Para solicitar todos os permisos necesarios para poñer en funcionamento o seguinte proceso e despois tamén verificar a propiedade, a acreditación da propiedade da parcela ou das parcelas correspondientes. Para a posta en marcha de todos eses permisos necesarios está o Departamento de Disponibilización. O Departamento de Disponibilización atópase entre a adquisición da madeira e o aproveitamento final no monte. O seu obxectivo fundamental é garantizar que todos estes aproveitamentos cumplen cos requisitos legais, tanto a nivel interno de ENCE como a nivel externo que nos exixe a Administración. A nivel interno, sobre todo, a acreditación de propiedade. Todas as nosas compras veñen ca acreditación de propiedade. Isto a veces supónnos un problema, porque a acreditación de propiedade en Galicia é moi complicada, pero con esforzo conseguímolo. Incluso axudamos a moitos propietarios a que regularicen a súa documentación en canto a acreditación de propiedade. Isto a nivel interno. A nivel externo, administrativo, dependerá das afeccións que teñan cada unha das parcelas que conforman a compra. Pode ser un trámite tan sinxelo como simplemente 2 permisos por parcela, esas son as máis sinxelas, pero despois temos outras que poden chegar ata 7, 8, incluso 10 afeccións por parcela, vale? Falamos de carreteras da Diputación, carreteras nacionais, carreteras autonómicas, permisos locais, xacementos, confederacións. Este proceso normalmente adoita demorarse no tempo pola lentitude dos procesos administrativos, algo que está comezando a mellorar. Nós estamos en contacto continuo coa Administración para intentar axilizar todos estes trámites, vale? Sempre lle transmitimos isto ao propietario, porque a veces, desconoce estes trámites. Desde o mes de abril, a Xunta facilitounos bastante, entrou unha nova normativa, vale, de xestión de permisos, co cal establecen unha ventanilla única, vale, na que todas estas solicitudes que antes había que facer a cada unha das administracións, pois agora se fai nunha única solicitude a través do Servicio de Montes. Nós tramitamos todo eso, o propietario nos firma unha autorización que nos permite facer toda esa xestión no seu nome coa administración. A Xunta desarrollou un visor GIS no que todas as parcelas se introduce a referencia catastral en este visor e automáticamente saltan todas as afeccións coas que conta esa parcela. Vale, isto todo nos axudou moito para o noso traballo e identificación de todas estas afeccións e evitar que poda haber erros e empezar un aproveitamento que non cumpla cos requisitos legais. Desde este departamento tamén se inician os trámites da certificación forestal e os remiten ao grupo de certificación pertencente ao Departamento de Sostenibilidade. La certificación forestal son un conjunto de normas internacionales que lo que pretenden es promover la gestión forestal responsable del monte, que lo que se promueve o se quiere desarrollar es una gestión del monte
ambientalmente adecuada, promoviendo la multifuncionalidad del monte y la biodiversidad. Tiene otra base económica, que es la parte que lo que pretende es un desarrollo económico viable a través de la gestión del monte. Y luego hay una repercusión social que también es tenida en cuenta en esta certificación, en la cual lo que se pretende es que las poblaciones rurales y que de alguna forma viven y trabajan para y con el monte sean beneficiarias de su uso y gestión, y luego participen como parte principal o sean protagonistas principales en la gestión y la planificación del monte. Para estas normas internacionais que conforman a certificación forestal hai diferentes estándares. Los más conocidos a nivel nacional son PEF y FSC, y lo que pretendemos todos los que de alguna forma trabajamos con la certificación forestal es realizar una excelente gestión o demostrar la excelencia de nuestra gestión en el monte. Esta certificación forestal está presente en cada un dos pasos que forma parte do proceso. Una primera inicial, que es la gestión del monte, y a partir de que un monte esté certificado podemos decir que tenemos un producto certificado. En el caso de la madera, que es el más conocido, la madera saldría a nuestro cliente para luego llegar al cliente en general, pues de un aserradero, una fábrica de papel o cualquier otro cliente que requiera madera certificada. Iría con un certificado de cadena de custodia que asegura la trazabilidad de la madera a lo largo de de cada uno de los pasos intermedios que va siguiendo. Por ejemplo, en el caso del papel, un folio, pues seguiría desde el monte a la fábrica de pasta, de la fábrica de pasta a la fábrica de papel, y luego ya también la imprenta. Bueno, hay una serie de pasos que van siguiendo y que se van siguiendo a través del certificado de cadena de custodia, de los números de certificado. Que un monte esté certificado no quiere decir que toda la madera sea certificable. Cuando sale la madera del monte, la persona a la que le han vendido la madera tiene que acreditar que realmente ha sacado 3.000 toneladas de ese monte para asegurar que la madera que sale del monte es esa. No viene madera de un monte de al lado. Entonces, hay un proceso de acreditación de la madera que realizan los grupos de certificación, que nosotros como empresa estamos muy preocupados en que se cumpla y que solicitamos, y que de alguna forma asegura o blinda que realmente estamos haciendo las cosas bien. Todo esto va contrastado frente a existencias del monte, permisos que se piden a la Administración, una serie de documentos que avalan la gestión forestal responsable. Existen tamén grupos independentes de certificación aos que os propietarios poden acudir cando chega o momento de querer talar a súa madeira e certificala antes. O Grupo Albariza é un deles. Un grupo de certificación forestal é unha entidade que ten a facultade de adquirir membros aos cales se ven beneficiados polo selo. Entonces, aqueles membros que non se poden certificar de xeito individual, que é outra modalidade da certificación, entran nun grupo porque é a forma, digamos, rentable ou válida para que pequenas propiedades poidan acceder á certificación. Dentro dese proceso voluntario, normalmente, un pequeno propietario, un propietario normal galego, accede mediante a compra ou a compra por un madeireiro ou a venda que el fai ao madeireiro. Entonces, ese madeireiro sí que está máis familiarizado ou necesita máis o tema de certificación, porque a súa vez o requiren as fábricas. Entonces, en ese momento, cando se pone en contacto con nós para empezar co proceso de certificación. O Grupo Albariza traballa co certificado FSC de Xestión Forestal Responsable e asesoramento técnico especializado. Por un lado, avalían o estado da masa forestal e, polo outro, as cuestións legais do propietario. En primeiro lugar, ten que ser unha masa forestal, e iso dínolo o pexón. Si, por exemplo, ese chan está calificado como agropecuario, pues non se podría certificar. Esa é a primeira parte. A segunda parte é, unha vez sabendo o que o propietario que quere xestionar na súa parcela, é dicir, que especies quere xestionar, que tipo de obxectivo vai ter esa plantación, pues elaboramos ese documento de xestión, sempre adecuándonos á legalidade,
a respetar pois, as marxes que che manda a lei en prevención de incendios, en augas, etc., e poñendo aquelas pautas ou criterios silvícolas necesarios para que esa plantación pois, se leve a cabo. E se todo está ben, redactamos un plan de xestión ou elaboramos unha adhesión ao modelo silvícola, e entón é cando entra dentro do grupo. Non remata con entrar, senón que a partir de aí, durante pois, os anos que queira, pois, hai que continuar xestionando, hai que continuar vixiando, controlando que todo se faga de acorde a esa normativa, non? Pero que vantaxes ten estar certificado? O feito de estar certificado, como sabes que digamos que a industria ou a cadea de madeira solicita, demanda produto certificado, pois é moitísimo máis fácil de colocalos, non? E teñen moito máis atractivo para o que reclama este tipo de produtos, para o comprador ou para... E, ademais, podemos decir que se constituiu ou que estamos en un escenario de que a madeira certificada é o precio de mercado, non? Digamos que a día de hoxe a madeira que non se vende certificada está por debaixo do precio de mercado. No noso grupo non ten custe, a quen lle cobramos é o que merca a madeira. Por lo tanto, o propietario forestal non vai ter un custe nin por integrar no grupo, nin por mantenimento, é dicir, nos cada vez que sai unha corta, pois é cando intervimos e cobramos o traballo, non? Hai que pagar as auditorías, o personal, e nese momento se fai o pago, pero para o propietario non ten, digamos que o precio sale da propia madeira, non? Da propia xestión. O noso deber é o de fomentar que realmente teña unha repercusión social, unha repercusión económica e, dende logo, ambiental, que se poda percibir no territorio, non? É algo que o que debemos aproveitar, é dicir, chegou como unha ferramenta de mercado, pero temos que sacar todo o proveito necesario para que finalmente nos axude a todos a ter unha mellor xestión dos bosques. E continuamos co proceso. A partir dese momento, unha vez que eso está xa verificado, pasamos ao seguinte proceso, que é o proceso de planificación e da corta. A planificación e na corta, móvense os equipos, entran os equipos no monte, fan todo o proceso de apeo, de procesado, de saca, o cargadeiro. Pero antes de comezar a corta, o máis importante é contar cun adecuado e exixente plan de prevención de riscos laborais. En ENCE, la seguridad y salud es nuestra máxima prioridad. De hecho, la seguridad y salud va siempre 2 pasos por delante de la operación. Nuestro foco principal, pues eso, son las personas que conformamos el sector forestal. Ahí estamos invirtiendo muchos esfuerzos y recursos en capacitar a las personas en la cultura preventiva, en la mejora de la cultura preventiva, que sus comportamientos proactivos en seguridad es lo más importante. También hay otro tema a destacar fundamental, en trabajar proactivamente y predictivamente, el aflorar incidentes. Los incidentes a nivel forestal, como cualquier otro sector, son una oportunidad de mejora inmensa, ¿no? Todo el personal de ENCE estamos volcados en observar ese comportamiento, tratar de potenciar sus aspectos positivos y aumentar ese nivel de concienciación preventiva. Neste ámbito, os avances e as melloras son fundamentais. Y impulsando acciones de mejora pues que hace años en el sector pues eran impensables, como puede observarse, sistemas de comunicación similares a otros que se utilizan en eventos deportivos, pues ahora mismo en nuestras operaciones forestales esos sistemas de comunicación existen.
temas proactivos de esa capacitación, como son herramientas, aprovechar las nuevas tecnologías que también tenemos en marcha, con apps específicas del apeo de arbolado. Unha vez implementada a prevención de riscos laborais, chega o momento do aproveitamento, a planificación e a corta. Asistimos a que se realiza neste monte veciñal de Campo Lameiro. A superficie de corta é de unhas 23 hectáreas, o que nos dá a posibilidade pois, de mecanizar o monte, pois, de facer un apeo mecanizado con taladora, facer o procesado cunha procesadora forestal, unha saca con autocargador. Nesta zona de Pontevedra temos un contraste moi grande entre a superficie que teñen os montes veciñais en man común, grandes superficies que nos dan a posibilidade de mecanizar, e temos, por outro lado, un minifundio moi agudizado, sobre todo na zona da costa, no que esos montes non os podemos mecanizar porque pues non sale rentable. Trátase máis ben de cortas de tipo manual. O monte no que nos atopamos está certificado por FSC, o que garante que os materiais e produtos que levan este certificado proceden de bosques xestionados de forma responsable. Isto obriga a cumprir unha serie de estándares no aproveitamento. Aquí temos que respetar na planificación, temos que respetar zonas de xacementos que temos aquí temos petroglifos, temos mámoas que temos identificado, non podemos transitar pois, nas zonas próximas. En montes con pendente como este intentamos facelos de tempo seco en verán. Esta corta estáse a realizar cunha procesadora de cadeas. As procesadoras de cadenas precisamente están orientadas a grandes superficies. Son procesadoras que non poden transitar por pistas asfaltadas, e entón teñen a limitación exacta de ter que facer montes de grandes superficies, montes veciñais. Nos montes son moi operativas, por qué? Porque non teñen a limitación de pendente, o que están sometidas as procesadoras de rodas. A de cadenas pois ten outra seguridade a hora de traballar, vale? Nos aproveitamentos forestais, en canto a produción, o factor limitante é o volumen unitario da árbore. Vale? Nun monte como este, cunhos diámetros medios de unos 20 centímetros, a produción que está sacando esta procesadora de madeira con corteza diaria é dunhas 120 toneladas. Temos a obligación de facer un tratamento de restos, ben sexa triturando restos en monte ou ben sacando do monte e aproveitando despois esos restos como biomasa. Tralo aproveitamento, chega o seguinte paso. Ven o último proceso, que é o proceso de logística, que é o proceso no cual cargamos a madeira no cargadeiro, ao camión, e do camión vai directamente á nosa fábrica. Para ello contamos pues, con una flota de cerca de 1000 camiones, ¿vale? Todos fundamentalmente autónomos y pequeñas empresas, lo que favorece pues, el dinamismo del sector y sobre todo el desarrollo económico de las zonas donde operamos. Y bueno, usando las mejores tecnologías para el seguimiento de dichos tráficos. Para ello utilizamos, bueno, todos los camiones tienen instalados GPS para monitorizar todos estos tráficos, sabemos en cada momento dónde están y cuándo van a llegar a las fábricas y sabiendo en cada momento de qué monte procede la madera. Con ello garantizamos una trazabilidad perfecta de la madera que se compra a cada propietario o a cada comunidad de montes hasta las biofábricas. Neste punto do proceso, a empresa aposta polo desenvolvemento tecnolóxico e sostible. Hemos creado apps, aplicaciones para smartphones, en donde nosotros lo que hacemos es planificar esa actividad del transporte. Cada chofer recibe en su teléfono a dónde tiene que ir, cómo tiene que ir y dónde tiene que cargar. Se valida por geolocalización o incluso utilizando códigos QR para asegurar que la madera que coge es la que le hemos indicado. Estamos apostando por la sostenibilidad en nuestro transporte.
iniciando la implantación de vehículos no solo impulsados por el gasóleo o diésel habitual, sino pues nuevas formas o nuevos combustibles a utilizar, que pueden ser el gas natural licuado, gas natural comprimido o incluso gases licuados de petróleo, en donde también estamos haciendo pues una implantación cada vez mayor. Entre eses 1000 camións que forman a frota están os da empresa Arturo García e Hijos. A empresa naceu, fundou no meu pai, alá a mediados do ano 70, dedícase principalmente ao transporte forestal, temos outra diversidade tamén, que é o transporte nacional e internacional, contenedores, pero a actividade principal da empresa pode decir que é o transporte forestal, tanto de eucalipto como de piñeiro. O principal cliente en este caso é Ence, representa ahora mismo 55% da facturación da empresa, e pois temos clientes, clientes dunha envergadura dun 20% e moita carteira de clientes pequenos. Unha vez que recibimos a orden de logística, dirigímonos ao monte que nos marcan en cuestión, recollemos a madeira no cargadero e levamos á fábrica. Nos ahora mismo na actualidade temos 12 cabezas tractoras, 15 16 remolques e 11 grúas forestales. Temos algunha lona para facer transporte nacional, unha Compocar tamén, que é unha plataforma mixta, vale para a lona, para carga mercancía general e tamén para forestal. As cabezas tractoras son unhas cabezas prácticamente normales, de carretera normales, son modernas, con motores Euro 6, son soltan poucas emisións de CO2, casi temos un 50% de flota nova, e os remolques procuramos que sean esqueléticos, que son estos que teño aquí detrás, porque teñen unha tara máis baixa e poden facer unha carga, poden cargar máis mercancía que as plataformas convencionales. Nos recorremos anualmente cos da ruta sobre 1.200.000 kilómetros e facemos unha media para Ence de entre 7.000 e 8.000 toneladas mes. A industria compra madeira a propietarios particulares, comunidades e tamén asociacións, unha figura que predomina máis na zona norte de Galicia. Estes acordos establecen pautas para a colaboración en cuestións estruturais para o futuro do sector, como a ordenación dos cultivos, a mellora fitosanitaria, a xestión sostible das masas de eucaliptos ou a dotación de maior transparencia ao mercado da madeira. Dúas destas asociacións son Promavi en Viveiro e a Asociación de Silvicultores Costa Norte de Mañón e Ortigueira. Hai cuestión de 11 ou 12 anos, naceron un montón de asociacións daquela motivado por unha caída forte dos precios da madeira de eucalipto, entonces naceron desde Ferrol hasta Ribadeo unhas 20 asociacións. Perduran non tantas, aproximadamente a mitad, unhas con máis actividade e outras con menos. Viveiro, afortunadamente, como tamén estamos nunha zona moi productiva no eucalipto, Viveiro é unha das asociacións fortes daquelas que se crearon. Cunha masa social dunhos 300 socios, probablemente a máis importante, tanto en masa social como en actividade, digamos, de corta de madeira, que temos unha actividade sostenible ao cabo dos anos. Varía un pouco en función se o precio é alto ou é baixo, pero mantemos unha actividade. Podemos controlar a unhas 10-12 hectáreas de media por propietario, hai quen teña, entón, eso nos dá unhas entre 3.000 a 3.500 hectáreas. Bueno, esta asociación naceu fai 2 anos e medio, entre 14 propietarios de aquí da zona de Vilariño, que dixemos que non tiñamos por que ir a busca de outras asociacións nin de outras formas, sino facer a nosa, unha pequeniña. Se xunta madeira e temos para vender, vendemos, e se non, dedicámonos a outras cousas. Sobre todo a formación. A formación como silvicultores é aprender a cuidar o monte como é debido, e ter unha produción axeitada ao solo que temos. Tuvemos algún veciño que tardou en entrar, agora entrou, non? E dos primeiros en axudar a xuntar parcelas e decir, vamos cortar en tal zona, plantamos todos o mesmo, asesorámonos que clon é o mellor para cada zona, ou nítens, ou piñeiro, ou que vexamos que é máis axeitado para eso. Pero o mellor é o exemplo, o que percibe a xente cando non ten moita formación é a realidade. Estas asociacións están formadas na súa maioría por propietarios que posúen pequenas parcelas que se asocian para poder sacarlles rendemento. Nosotros facemos contratos marcos de venta de madeira
actualmente con ENCE, desde hai varios anos, inicialmente con outra empresa de Portugal, un intermediario de Portugal, e, estamos razonablemente satisfeitos, dinamizamos o sector e mantemos unha actividade que consideramos importante para a Mariña e para Viveiro. Eu son un propietario medio, digamos, que podo ter unhas 25 ou 30 hectáreas que é a propiedade que eu manexo, pero repartidas en un montón de parcelas. Hai xente que, aquí nesta asociación, hai xente que ten máis propiedade que a mí e tamén hai xente de menos. A cuota que temos nosotros de asociación é unha cuota de 24 euros ano, co cual é unha cuota totalmente simbólica, que simplemente é polo feito de dicir estou asociado. Nosotros mantémonos realmente coa comisión nos contratos de venta de madeira, pois temos para a asociación unha pequena comisión que é que nos mantemos e nos permite ter un empregado que é o que vai ver os montes co propietario e fai de relación de cadena entre propietario e ENCE. Os convenios que temos con ENCE, a verdad que todos os especialistas e todos os técnicos que teñen axudannos moitísimo. De feito, en estes 2 anos e medio xa fixemos 3 cursos de plantación e abonado de eucalipto, un de aproveitamentos, para que vexan como evoluciona a técnica dentro do monte, que xa non se botan os paus a rolo como antes. Somos actualmente uns 154 propietarios, os da zona de Mañón, somos de ámbito autonómico, pero centrámonos máis en Mañón e Ortigueira. Os de Mañón, a superficie media é de 0,09 hectáreas e unha media de 100 parcelas por propietario. En Ortigueira xa subimos a 0,2 e unhas 80 parcelas por propietario. Grandes propietarios non hai. O obxectivo é chegar a unha xestión conxunta, ou ben aportar as parcelas, ou ben entre todos xestionar o mismo. Entonces, por eso estamos no proxecto de mobilidade de terras que facemos privada entre nosoutros. Primariamente somos 14 propietarios nunha zona de Ortigueira, onde vamos ser a maioría, e vamos diseñar nosoutros, xunto con ENCE, que é verdad que temos o apoio técnico deles, a xestión desos montes. As vantaxes de asociarse son todas. Aumentanos o precio da madeira, baixanos o precio de tratamento do monte, do que trituración, facer as pistas en conxunto tamén nos baixa moitísimo o costo, porque non é o mismo que traiga a pala un e facer a pista a vía de saca polo seu, que facer unha pista en conxunta e comunicar, sobre todo para previr incendios, que poidamos meter as motobombas como tenemos nesta zona, desbifurca e xa temos comunicada, entón unha motobomba pode entrar por un lado e salir polo outro, carga no punto de auga que hai en riba e facer así. Eu animo a xente a que se asocie e que ao asociarse e traballar con intereses conxuntos de todos, a actividade suele mellorar. Vese as melloras non solamente cando se vende a madeira, senón que se ven en toda a cadena. Repasamos agora algunhas das novas que nos deixou o sector esta semana. O conselleiro de Medio Rural, José González, vende a anunciar que a Xunta de Galicia contará cun total de 600 efectivos para a extinción de lumes, 120 máis que este ano, e que aumentará a 5 meses o período de alto risco por lumes en 2019 e a 6 meses no ano 2020. O Departamento tamén ten previsto que os 600 brigadistas do Servizo Público de Loita contra o Lume, que haberá a partir de 2019, se adiquen tamén á prevención de incendios. O orzamento para este obxectivo aumentará tamén un 4,15% respecto a este ano, sendo de máis de 500 millóns de euros. A Federación Empresarial de Aserradoiros e Rematantes de Madeiras de Galicia celebrou o curso de aplicación das tecnoloxías da información á xestión dos aproveitamentos forestais e ás relacións coa administración, dirixido a profesionais en activo das empresas forestais. Tras o curso celebrado en Santiago, os próximos serán en Verín o día 6, en Pontedeume o 8 e en Ponteareas o 13.
Ence aumenta nun 54% o seu beneficio neto que acada os 91,7 millóns de euros entre xaneiro e setembro. A compañía executou con éxito a ampliación de 30.000 toneladas de capacidade na biofábrica de Pontevedra e iniciou as obras para a ampliación de 80.000 toneladas na biofábrica de Navia. A fortaleza da demanda e a falta de grandes proxectos de incremento de capacidade fan prever un escenario de prezos fortes da celulosa para os próximos exercicios. Ata aquí o programa de hoxe. No vindeiro Ponteverde coñeceremos en que consiste o proceso de fabricación da pasta de papel que se extrae do eucalipto desde que entra na biofábrica ata que sae para ser exportada ao exterior. Ademais, descubriremos como é a xestión ambiental que se ten en conta en todo este proceso.